Ola, que tal, xente? Saudos de Gordillo, isto é Recuncho Gamer. O Sonic Frontiers acaba de recibir un novo contido gratuito que se chama Sight, Sounds and Speed. Trátase da primeira quenda de contido descargable que vai chegar para este xogo este ano. Virán outras dúas máis ao longo do ano e este pois ten esas palabras que son Sight, Sounds and Speed, que ven sendo Sight é algo como ver, Sounds, sons e Speed, velocidade. A que se refire isto de Sight? Pois a que ven incorporado un modo foto. Pois un modo foto que premendo o botón de pausa opcións podemos en calquer momento do xogo pois abrir este modo foto que ten o básico dun modo foto, a verdade, unha serie de filtros, certa mobilidade para mover a cámara, afastala da personaxe e a partir de aí pois eso, usar o botón da nosa consola para facer a captura de pantalla e pois permítenos pois eso, ter a Sonic con diversos fondos deste xogo do Sonic Frontiers, que a verdade é que sí que luce moi bonitas as paisaxes e pois se tedes algún inimigo, algunha explosión por aí de fondo, pois tamén vos val para emular esas pelis de acción dos 90, por exemplo. O de segundo teríamos os sounds. A palabra sounds que fai referencia a sons, pois neste caso trátase de que temos un modo jukebox, un modo de escoitar música mentre estamos xogando nas zonas de mundo aberto. Trátase dun total de 53 pezas de outros xogos de Sonic que veñen presentadas da seguinte maneira. Comezamos con 13 pezas iniciais que se completan con outras 40 que se poden recoller en distintos puntos das zonas abertas das distintas sillas cun logotipo que é unha nota musical, unha corchea e, pois, unha vez que atopemos, aparece no mapa para localizala, pois engadimos unha nova peza. Estas pezas, pois como vos digo, van desde época da Mega Drive ata os máis recentes, hasta o Sonic Frontiers non, hasta o Sonic Forces. Neste aspecto, pois de que vai a selección? Pois intentaron, eu creo que escoller un pouco o que representaba un pouco cada illa. Entón, digamos que na primeira illa, que é así a zona máis verde, tranquila, como de fase inicial, pois temos melodías de fases iniciais e zonas verdes do outro Sonic. Cando estamos na segunda illa, que é esa de área de deserto, pois tamén pois temos melodías de outro Sonic que estaban ambientadas niso. Por eso un deserto moita música esta con toques arábicos. Na terceira, pois unha zona montaña de rocha que tamén hai lava, pois tamén temos pois iso, melodías como Lava Rift Zone, lava, Red Mountain do Sonic Adventure, pois montaña. Entón digamos que intentan de alguna maneira pois presentar música que acompañe máis ou menos ao que estamos vendo en pantalla. Que pasa? Que logo podemos escoitar músicas que collemos nunha illa noutra. Eu creo que é unha experiencia máis para quen estexa xogando o xogo máis depois de pasar a primeira vez a historia que daquela maneira pois queda unha maneira máis dinámica, digamos, de explorar as illas cando xa as coñecemos un pouco. Pero eu creo que de xogar a primeira vez con da maneira que cho pide o xogo, que cho propón o xogo, ca propia melodía do feita para o Sonic Frontiers, que vai crecendo a medida que imos descubrindo máis sobre cada illa, pois creo que a primeira vez é mellor tirar por ese modo. Despois temos esas jukebox para desbloquear. Xa vos digo que non leva moito para as notas, temos un mapa e quizá algunha que sí que temos que subir un pouquinho máis ou facer un pouco máis de traballo, pero nada moi tolo. En canto a Speed, pois Speed ten dous modos novos que nos traen que están baseados precisamente na velocidade. Estes modos desbloquense unha vez que pasemos o xogo por primeira vez, isto é importante. O primeiro deles sería o desafío do ciberespazo, no que basicamente o que temos que facer é os distintos cyber stages veñen agrupados por illas nas que aparecen, entón teríamos do 1 ao 1.7 que facer todas esas fases o máis rápido posible para que finalmente saquemos un rango S. Se sacamos un rango A ou S, pois desbloqueamos a seguinte illa, das fases 2 ao 2.7 e así ata chegada ata a cuarta tanda de fases. Unha vez que logremos sacar polo mínimo o rango A en todas, pois aparecerá un modo aínda para facer todas do tirón. O que se nos pide, xa vos digo, é velocidade, non tanto puntuación ou outras objetivos, senón velocidade e basicamente sería promediar un rango S en todas as fases. Digamos que para sacar un rango S na primeira tanda de fases o que tens que facer é sacar un rango S en todas ou toda a vantaxe de tempo que saquedes nalgúna, pois poder a perder nalgúna outra sacando un rango A. E outra maneira de fomentar ese modo speedrun que pode ter o Sonic Frontiers e que se é moi dado para iso as fases de Cyber Stage. E temos tamén o modo batalla radical, que a priori podría parecer un boss rush e en certa maneira o é, ainda que ten un elemento un pouco máis variado que tamén se agradece. Neste caso, pois, iremos tamén por illas enfrontándonos aos distintos inimigos que hai nelas. Todo isto tamén baseado na velocidade. Entón, teremos pois o grupo de inimigos da
primeira illa, despois o grupo de inimigos da segunda illa, e tamén se poderán desbloquear a medida que sacamos rango A ou mellor. E atención, que neste caso hai premio. Unha vez que desbloqueemos todos os retos desta Terra Radical, tenemos un novo modo de dificultade extremo nos Sonic Frontiers, no que morreremos simplemente cun toque. Así que nada, temos aí cousiña tamén, aparte do propio descargable, pois un novo modo que non sei ata que punto pode ser interesante, e polo menos pinta que pode ser unha cousa máis difícil, xa que non levar un golpe en todo o xogo pois non é unha cousa doada. Sería unha maneira de xuntar os speedrunners cos no-hitters, imagino. Se tedes dúbidas disto, xa sabes, tes o Dicionario Gamer no que falamos de todo iso. E nada máis, sabedes que tedes o podcast de Outeiro Verde para saber máis sobre os videoxogos de Sonic the Hedgehog. De momento estamos na época Dreamcast e todo o anterior. E tamén suscribidevos a canle para máis contidos sobre videoxogos e seguidnos en redes sociais @recunchogamer, donde agora esta semana, por exemplo, estamos dando yo Resident Evil Remake. E nada, se vos tamén practices este DLC, decidnos cal é a vosa peza favorita que meteron tamén desas 53 que hai. Eu creo que me vou quedar con Lava Rifle.